Miro pola ventá. Outra vez as follas douradas. Outra vez o sol á esquerda do cadro. Todos os anos o mesmo, fermoso pero rutinario. Ás veces nin me decato, se non fose por esa muller que mo lembra, que observa o mesmo cadro pola outra ventá e que non perde detalle dos cambios que se van producindo no xardín. Por que na vida ten que ser todo tan cíclico? Día, noite, día, noite, día, noite, semana tras semana, os mesmos 7 días, os mesmos meses, as mesmas estacións, e así un ano tras outro. Como pode ser novembro outra vez? Ao lonxe, as árbores. Aquelas onde as nosas mestras da escola nos dicían aos 4 ou 5 anos que vivían as bruxas. Teño sono. Sempre teño sono a estas horas do serán, sempre que me deito coa cabeza para os pés da cama, así como agora. Adoro esta sensación de abandono, relaxante, tan propensa ás ensoñacións. E de repente, bum, unha vez máis, aí vai outro a demasiada velocidade. De cada pouco, un coche que sae da curva, sempre no mesmo sitio. Xa resulta monótono. Que desagradable. Volta á vida real. Menos mal que este solciño baixo de outono aínda ten calor dabondo para me quentar os pés. Alí vai a Sabela, candaruxando, coma todos os días a esta hora, coa tina para recoller a roupa do tendal. Semella feliz. Será feliz de verdade ou só o parece? Quizais é que non lle pide moito á vida. Quizais despois de todo non sexa tan mala idea, especialmente para os que sabemos que nunca imos chegar moi lonxe. Pero eu non son capaz. Coido que vin demasiadas películas ou lin demasiadas historias. Oh, mira quen vén por aí, camiñando devagar baixo a miña ventá. É o Toby, o pobre can cego. Toby, vaia nome para un pastor alemán. Toby, sempre a deambular polo xardín só e triste. O día que morra heime alegrar por el. O día que morra o dono, tamén. Ese garda civil que veu do País Vasco, que trae o pobre Toby á intemperie todos os días do ano. Xa se pon o sol. Tempo de erguerse e ir traballar. Ata que outra vez, mañá, á mesma hora, sente na cama a descansar e mirar pola ventá, coma todos os días, coma todos os meses, coma todos os anos deste ciclo sen fin.